38 minutos sobre as 9 da noite. Francisco Jorquera, candidato do Bloque Nacionalista Galego á presidencia da Xunta. Moi boa noite. Hola, boa noite. Bueno, dixo onte vostede que o futuro de Galiza como nación está en risco o 21 de outubro. Por que cree isto? Por varias razóns. En primeiro lugar, creo que é evidente que hai un proceso acelerado de recentralización do Estado que ten unha intencionalidade. É evidente que a dereita se está valendo da crise como pretexto para impoñer o seu modelo e aposta por unha maior centralización porque están valéndose da crise para no económico procurar unha maior concentración da riqueza e do poder económico, están valéndose da crise para desmontar o sistema de benestar, os servizos públicos e as políticas sociais e precisan dunha maior centralización do Estado para facer iso posible. Necesítase dunha maior concentración do poder político se o diseño conduce a unha maior concentración da riqueza e o poder económico e no que atinxe as comunidades autónomas impoñéndolles axustes brutais, abocan as comunidades autónomas a recortar en servizos públicos e políticas sociais, dado que o gasto social en boa medida está residenciado nas comunidades autónomas. Frente a ese proceso de recentralización, Galiza ten dúas opcións: ou que se quede convertida nunha mera autonomía administrativa carente de autogoberno político, que o futuro que agarda a boa parte das comunidades autónomas do Estado español, ou reivindicarse como o que é, como unha nación, como unha nacionalidade histórica se apelamos aos propios contidos da Constitución, como é Euskadi, como é Cataluña, e, polo tanto, frente a esa ofensiva, apostar por fortalecer o seu goberno, autogoberno, no camiño da soberanía nacional. Bueno, o martes saían á rúa en Barcelona 1,5 millón de persoas. Bueno, as cifras bailan en función da fonte, pero, en calquer caso, moitísima xente. Que sentiu vostede? Envexa? Non, entre outras cousas, porque, por poñer un exemplo, en Galiza vivimos recentemente o 25 de xullo máis multitudinario de toda a historia do Día da Patria Galega. Pero nada comparable, non? Creo que é simplemente un elemento de reflexión. Galiza precisa, ainda máis que Cataluña, ainda máis que Euskadi, avanzar cara a súa soberanía política. Por poñer un exemplo, é de recibo nun contexto de profunda crise económica onde nunca na historia de Galiza houve tantas persoas sin emprego, que aspectos básicos para o noso futuro, o futuro do noso aforro, do noso sector naval, da nosa pesca, do noso agro, dependen exclusiva do que decidan en Madrid, do que decidan en Bruselas, en que Galiza teña capacidade de decisión. Creo que unha ensinanza desta crise económica é que é fundamental para un pobo ter o control real da súa economía para que conduza o seu benestar colectivo. E creo que unha ensinanza desta crise económica tamén é que a ausencia de soberanía conduce na práctica a ausencia de democracia, a que as decisións se tomen en ámbitos que escapan da vontade democrática dos povos e donde non se teñen en conta os seus legítimos intereses. Por lo tanto, creo que é un elemento de reflexión. Nos vindeiros anos, o Estado español vai sufrir un rediseño. E para Galiza é fundamental que nese rediseño se recoñeza o noso estatus como nación e, polo tanto, Galiza avance no autogoberno frente ao proceso que está pretendendo impulsar o Partido Popular dunha recentralización brutal. Hai diferencias entre Cataluña e Galicia no que ten que ver na representación institucional dese sentimento nacionalista. Nestes momentos en Cataluña está gobernando Convergencia e Unió e, sobre todo, hai unha evolución, digamos, do voto nacionalista distinto que no caso de Galicia. Si mañá se convocara en Galicia unha manifestación cun lema semellante o que presidiu onte a manifestación, o martes, perdón, a manifestación de Barcelona, que era algo así como Cataluña un Estado dentro de Europa, cree que sería secundado polos galegos? O Bloque Nacionalista Galego nunca foi mimético en canto a imitar lemas doutras realidades, pero eu desde logo sería o primeiro en considerar que vivimos tempos que requiren que o pobo galego se poña detrás dun lema: Galiza necesita ter capacidade de decidir para poder vivir, para poder traballar na terra, para que a nosa riqueza colectiva se fundamente no aproveitamento das enormes potencialidades productivas deste país. Non é de recibo un diseño que conduce á destrucción do noso tecido productivo, que conduce a que Galiza non poida vivir do seu traballo. Mire vostede, eu lembro cando era cativo que se decía que Galiza era a despensa do Estado español. Hoxe en día a maioría dos alimentos que consumimos os galegos son de importación. E isto non é inocente. Isto froito dun diseño que condena a Galiza
o desmantelamento dos seus sectores produtivos básicos, que lle nega o dereito a ter unha base productiva na que asentar o seu futuro. E o único xeito de modificar esa realidade é fortalecendo os espacios de libre decisión para que o pobo galego poda diseñar a súa economía ao servizo dos seus intereses. E permítame que poña outro exemplo. Nestes días vimos a noticia tan alarmante de que sobre a Mariña luguesa pende a espada de Damocles do posible peche de Alcoa, porque as políticas tarifarias en materia de electricidade poñen en perigo a viabilidade desa empresa. Pero mire vostede, Galiza é un dos principais produtores eléctricos do Estado español. Exporta boa parte da enerxía eléctrica que produce. E, sin embargo, Galiza non pode utilizar como unha ventaxa comparativa para o seu desenvolvemento esa especialización productiva, porque o Estado español fixa unha tarifa única para todo o territorio do Estado que non ten en conta que realmente non costa o mismo a enerxía eléctrica producida nunha central hidroeléctrica de Lugo para desde aí suministrar a Alcoa que a enerxía eléctrica que se consume en Madrid producida desde esa central hidroeléctrica de Lugo. É o transporte o que ten máis impacto no coste real da enerxía. Nós, se puderamos diseñar unha política tarifaria propia que teña en conta esa especialización productiva de Galiza, poderíamos utilizar o feito de que Galiza é unha gran potencia na xeración de electricidade como factor para localizar industrias no país, para crear traballo. Pero para eso é necesario ter poder político propio merecente dese nome, ter capacidade de decisión. Bueno, hoxe o Bloque Nacionalista Galego estivo no Consello da Xunta, non exactamente no Consello da Xunta, sino nesa rolda de prensa que posteriormente ofrece o presidente do Executivo. Imos recuperar exactamente esa referencia que fixo Alberto Núñez Feijóo, non directamente a Francisco Jorquera, pero se entendía que estaba falando de vostede. Hemos visto ayer unas manifestaciones del Bloque Nacionalista Gallego que miran con una cierta envidia la manifestación de Cataluña. Yo, desde luego, estoy con la mayoría de los gallegos. Y la mayoría de los gallegos no sentimos españoles. Y la inmensa mayoría de los gallegos no siente ninguna envidia por ese tipo de manifestaciones. Quisiera, por supuesto, decirles que Galicia es una comunidad autónoma libre, es una comunidad autónoma bilingüe, es una comunidad autónoma en la que nos sentimos profundamente gallegos y es nuestra forma de ser españoles, y es una comunidad autónoma que atiende sus compromisos financieros y sus compromisos de servicios públicos. Uno no puede declararse independiente de la realidad, y la realidad es que Cataluña, Galicia, País Vasco, Andalucía, el conjunto de comunidades autónomas, la realidad es que todas somos España desde hace 500 años. Bueno, decidimos traer o presidente da Xunta a esta entrevista con Francisco Jorquera porque había unha referencia explícita ao Bloque Nacionalista Galego e as súas palabras que supoño que merecen algún comentario por parte de vostede. Sí, por suposto. En primeiro lugar, eu non miro con envexa a Cataluña. Eu síntome orgulloso de ser galego. En segundo lugar, hai 500 anos o que aconteceu foi o que o propio cronista real denominou a doma e castración de Galiza. Por lo tanto, o que lle preguntaría ao señor Feijóo si hai que seguir practicando políticas de doma e castración ou hai que practicar políticas de posta en valor das enormes potencialidades que ten este país para sentar sobre esas bases o seu futuro. Pero mire, el apela a que Galicia é unha comunidade autónoma independente. Eu creo que o señor Feijóo ten que resolver unha contradición. Durante os 3 anos e medio que estivo de presidente da Xunta, sigue de presidente da Xunta en funcións, en multitude de ocasións, hora de responder por que cuestións esenciais para loitar contra a crise en Galiza, para a xeración de emprego en Galiza, para o benestar en Galiza, non eran resoltas. O que botou a culpa, sobre todo na legislatura estatal pasada, cando o presidente era o señor José Luis Rodríguez Zapatero, a que eso era fruto de que non tiña as competencias, de que as competencias estaban en Madrid e as políticas que se estaban diseñando eran lesivas para Galiza. Entón eu pregunto, primeiro, por unha banda, as competencias que ten como presidente da Xunta non as exerceu. E outras decisións que se manifestaron total e absolutamente lesivas para o país, nin as contestou, nin reclamou que Galiza tivera esas competencias. Pois será el quen terá que resolver esa contradición. Eu creo que a inmensa maioría dos galegos o que sí consideran é que é moi importante que os galegos e as galegas podamos decidir sobre si necesitamos un banco público galego que faga que os aforros dos galegos se invirtan en Galiza
ou se deixamos que eso decide en Madrid e que o noso aforro poda ser expoliado. Eu creo que a inmensa maioría dos galegos e as galegas consideran que Galiza debe poder decidir sobre o futuro do seu sector naval frente aos vetos que impón Bruselas, por poñer un exemplo, ou a negativa de Madrid co silencio cómplice do señor Feijóo a que o asteleiro de Navantia poida ter un dique. Eu creo que a inmensa maioría dos galegos e galegas consideran que Galiza debe de poder desenvolver as súas potencialidades productivas na pesca, no sector leiteiro, sin ser víctima dunha política de reparto de dereitos de produción dictada por Bruselas, por poñer un exemplo, que iban por completo as nosas capacidades neses ámbitos. Que lle pregunte aos galegos e as galegas a ver o que opinan. Estou total e absolutamente convencido de que unha inmensa maioría de galegos e galegas consideran que Galiza debe de poder decidir en todos eses campos. Bueno, pois falemos desas eleccións que van permitir decidir os galegos o 21 de outubro. Primeiro da data. Vailles ben o 21 de outubro, sabemos que é un adianto máis que técnico, é un adianto en toda a regra. Un adianto político, que claramente. Vai ben esa data? É que desde o noso punto de vista ten unha explicación moi clara, non? Foi a decisión do señor Pachi López de adiantar as eleccións vascas o que precipitou que desde Madrid se lle desen instruccións ao señor Feijóo de facer coincidir as eleccións galegas coas vascas para despexar o calendario electoral a nivel de Estado, de xeito que unha vez pasadas as eleccións o Partido Popular a nivel de Estado poida seguir ca súa ofensiva de brutais recortes. Creo que esa é a explicación evidente, de aí tamén a importancia que teñen estas eleccións de que sirvan de freo para que o Partido Popular a nivel de Estado non se sinta legitimado para seguir con esta ofensiva. Pero en calquer caso, en Galiza, desde hai moito tempo, e vostede ben o sabe, se especulaba que a posibilidade de que as eleccións fosen no outono. Nese sentido, BNG xa tiña feito toda a planificación prevendo esa eventualidade. Por lo tanto, sentímonos perfectamente preparados para enfrentar este proceso electoral. Bueno, empeza a ver enquisas xa, a última publicou este medio de comunicación, La Voz de Galicia, o pasado domingo, unha enquisa na que se fala dun posible descenso no número de deputados do Bloque Nacionalista Galego, que según esta enquisa, insisto, irían a parar a esa coalición xa constituída entre Anova e Esquerda Unida. Teñen enquisas propias vostedes? Coñezo moitos traballos que apuntan a que o BNG está nunha liña ascendente, está en clara recuperación. A mí non me gusta vender fume. É evidente que o Bloque Nacionalista Galego viviu un proceso conflictivo que nos trouxo costes, pero creo que tamén é evidente que o BNG soubo recompoñerse. Agora o BNG está enormemente forte e unido, soubo recuperar iniciativa política, e vemos claramente a iniciativa política e a iniciativa social nos últimos tempos, e iso ten un reflexo nos estados de opinión. Eu son respetuoso con todos os institutos de opinión, pero ese mismo Instituto de Opinión, por exemplo, pronosticaba nas eleccións xerais pasadas que o BNG perdería un escaño por Pontevedra e estaba a piques de perder un escaño en Coruña, e logo mantivo con folgura os 2 escaños que tiña no Congreso dos Diputados. Polo tanto, ademais queda moito aínda até o 21 de outubro, estamos convencidos de que a sociedade galega é consciente de que reforzar o BNG, fortalecer o BNG é a mellor garantía que ten Galiza de que o 21 de outubro se inicia unha nova etapa que vai a máis alá dunha simple alternancia de goberno, que permite introducir en Galiza un cambio político real frente ás políticas imperantes que se están manifestando extremadamente inxustas e ademais son totalmente contraproducentes para sair da crise. Teñenlle medo a alternativa galega de esquerdas? No, BNG non ten medo. BNG sempre é moi respetuoso co pluralismo político, pero creo que é evidente que existe unha estrategia por parte do Partido Popular. Pero que quere decir que está inducido esta coalición polo Partido Popular? Non, en absoluto, non baixo ningún concepto penso eso, pero analizo cal é a estrategia do noso contrincante político, porque o noso contrincante político é o Partido Popular, e o Partido Popular está xogando a intentar fragmentar o voto para que así lle sexa máis fácil reter a maioría absoluta. O propio inquérito que vostede facía referencia era moi ilustrativo a ese respecto. Resulta que 6 de cada 10 galegos que ian a votar a outras opcións e non ao Partido Popular. E, en cambio, pronosticaba a maioría absoluta para o Partido Popular. E o Partido Popular pronosticaba un descenso en 4 puntos en porcentaxe de voto a respecto das anteriores eleccións autonómicas e, en cambio, incrementaba os escaños que agora ten o Parlamento galego. É unha demostración de como a fragmentación de voto beneficiaría o Partido Popular. Pero, aparte diso,
insisto, eu en absoluto pois estou preocupado por esa opción, son respetuoso co pluralismo, simplemente creo que algunhas persoas cometen un erro nun momento onde no Estado español está vendo unha ofensiva centralista tan forte, que está tendo esa contestación tan clara, tan palmaria por parte da sociedade catalana, por parte da sociedade vasca, e ímolo ver o 21 de outubro, pois creo que cometen un erro coaligándose con unha forza política de obediencia estatal. De todos xeitos, moita xente está pensando no 21 de outubro, vai votar, pero tamén pensa en que vai pasar despois do 21 de outubro, porque a xente quere saber como se vai argallar, digamos, o goberno, o próximo, o vindeiro goberno da Xunta de Galicia. Ímonos poñer un suposto de que o Partido Popular non acada a maioría absoluta e que hai que chegar, supoño, a un pacto de goberno. Vese nesa tesitura, como sería? Porque estamos falando de moitas posibles combinacións. Sería un modelo parecido do bipartito? Supoño que están falando desto. En calquera caso, a xente estáse facendo estas preguntas. Vamos a ver, o BNG ten varias premisas claras. Un cambio de goberno ten que traducirse nun cambio real de políticas. Galiza o que necesita é un goberno que plante cara ás políticas de recortes que están arruinando a economía, que están empobrecendo a maioría da sociedade, políticas que consisten en, cando estás no fondo do pozo, seguir cavando no pozo en vez de iniciar a recuperación. Por lo tanto, Galiza necesita un goberno que sexa insumiso cos recortes, un goberno que crea no autogoberno, nas enormes potencialidades do país, que aposte, polo tanto, por reforzar e ampliar o autogoberno. Sí, pero como se argallaría eso? E un goberno que teña dúas prioridades básicas: apostar polo desenvolvemento de economía productiva de Galiza e apostar polos servizos públicos e a protección das políticas sociais frente ás medidas tan inxustas e que conducen á ruptura da cohesión social que está practicando a dereita. Por lo tanto, o BNG condicionaría nesa hipótese calquer formulación de goberno a un programa claro que marque un novo rumbo. Nós o que temos perfectamente claro que non vamos a conformar un goberno como o de Andalucía para aplicar políticas de recortes, pero tamén temos perfectamente claro que non vamos facer o que aconteceu en Extremadura, onde unha forza de esquerdas lle entregou o goberno ao Partido Popular. Por lo tanto, o noso esforzo vai estar centrado en que esa nova etapa se traduza nun cambio real de orientación das políticas públicas en Galiza, porque creo que é o que demanda a sociedade, é o que necesita a sociedade. E que marxe teñen nesa aposta programática, digamos, porque facía vostede unha referencia a Andalucía, a decisión despois de incorporarse ao goberno por parte de Izquierda Unida de aceptar recortes salariais aos funcionarios, etcétera, etcétera, e hai unha referencia máis inmediata no tempo que a de Hollande, esa gran esperanza branca na que moitos depositaran a posibilidade de facer as cousas de outro xeito, e que estes días anunciou tamén un recorte multimillonario en Francia. É posible, teñen posibilidade dende o Bloque Nacionalista Galego nun posible goberno do que formara parte de facer as cousas de outra forma? Por suposto, vamos a ver, en primeiro lugar o que hai que ter é vontade política de plantar cara, de rebelarse se é necesario. Pero como se revela un neste contexto? Como se revela un? Mobilizando a sociedade, se é necesario, porque eu faríame unha pregunta: de que vale que os galegos e as galegas sexamos chamados ás urnas o vindeiro 21 de outubro, escollamos a conformación dun Parlamento galego e desa conformación resulte eleito despois un presidente da Xunta que conforme un goberno, se ao final as políticas as vai editar o goberno central, que a súa vez dicta Bruselas, e polo tanto ese goberno é un mere ente administrativo das políticas que outros dictan. Para eso non é necesario eleccións, para eso non é necesario unha democracia, é que hai que loitar por restaurar elementos básicos da democracia, que poder escoller entre distintos modelos, distintas formas de saída da crise, polo tanto, apostar por un modelo social de saída da crise que ademais en Galiza pasa por reforzar claramente o autogoberno. Por lo tanto, hai que ter a vontade política de plantar cara a esa situación e de dar un puñetazo na mesa frente ao que pretende dictar o goberno central, se obxectivamente atenta contra as necesidades, contra os intereses da maioría social deste país. E o Bloque Nacionalista Galego, créame, ten esa vontade política. Eu concurro a estas eleccións como candidato a presidencia da Xunta do BNG porque teño esa determinación. E, por suposto,
é moi importante que o BNG teña máis forza para ter máis capacidade de determinar. San Pedro, un habitual desta tertulia e un excelente xornalista, ademais, que texa a Francisco Jorquera a toda disposición. Boas noites, Paco. Boas noites. Vamos a ver, aquí, insistindo no que decía Fernanda, escoitamos tamén o presidente da Xunta falando, dicindo que Galicia é unha comunidade que atende os seus compromisos financeiros, non? A min gustaríame afondar un pouquiño nese sentido. O BNG leva dicindo dende hai tempo, incluso é moi compartido por toda a clase política, na necesidade de facer máis política de estímulo con sectores productivos para reactivar a economía, para recuperar o crecemento, pero como se concilia exactamente, como se concilia eso pois co cumprimento dunha rixidez orzamentaria, co cumprimento dun pacto de estabilidade que non deixa marxe ningún para gastar. Pero que o propio balance do señor Feijóo, pese a que diga que Galicia é unha comunidade que cumple cos seus compromisos financeiros, demostra que pola vía que el defende, ni siquiera se cumple eso, porque hoxe coñecíamos os datos do déficit en Galiza no primeiro semestre e demostran claramente que non se vai cumplir o obxectivo de déficit marcado para Galiza a fin de ano. Pero que, ademais, durante os 3 anos e medio nos que a Xunta de Galiza estivo presidida polo señor Feijóo, a débeda pública da comunidade autónoma multiplicouse por 2,5, nada máis e nada menos. É que xa hai demasiadas evidencias, xa hai demasiados datos que demostran que as políticas de recortes o único que conducen é a máis recortes. Alimentar unha espiral perversa que consiste nun contexto de crise económica, se reduce esa inversión pública, se reduce esa inversión social, eso deprime máis a economía, por tanto, cae moitísimo a recaudación pública e o déficit, en vez de corrixirse, agrándase. É o que está pasando en Portugal, é o que está pasando en Grecia, é o que está pasando no Estado español e o que está pasando tamén en Galiza. Por lo tanto, é imprescindible outra vía que pasa por concentrar o aforro no gasto realmente improductivo, no gasto realmente superfluo. Eu o teño exemplificado dicindo que o BNG a primeira medida que adoptaría sería decretar a paralización xa definitiva da Cidade da Cultura e unha moratoria de todas aquelas infraestructuras de transporte que realmente non sexan urxente, que realmente non teñan un impacto na dinamización económica e na xeración de emprego. Hai que operar tamén o sistema impositivo, elevar a presión fiscal sobre as rentas altas, combatir o volumen de fraude fiscal escandaloso que practican en Galicia e no Estado español as grandes fortunas e as grandes empresas, frente ás políticas do Partido Popular que sube o IVA, carga máis a presión fiscal sobre as rentas do traballo dos autónomos e decreta, en cambio, unha amnistía fiscal para os grandes defraudadores. E son necesarias políticas de estímulo para reactivar a economía, porque é necesario para crear emprego, é necesario para loitar contra o empobrecemento progresivo da sociedade, pero ademais reactivando a economía, medra a recaudación pública e será, polo tanto, logo moito máis doado buscar o reequilibrio das contas públicas. Facía vostede un repaso, que unha especie de mantra que repetimos últimamente todos, a hora de enumerar todos esos territorios, sobre todo do sur de Europa, que están con problemas e que están sometidos a esas condicións exixentísimas da Troika, do FMI, de Europa, etcétera, etcétera, Grecia, Portugal, Irlanda, España. No caso de España, dentro de España, as diferentes comunidades autónomas. Eu insisto na pregunta, por que están tan convencidos de que vostedes van ser capaces de establecer unha terceira vía, se me permite denominarlo desta forma, e en calquer caso, se hai algún territorio ou algunha administración que para vostedes sexa un exemplo de que as cousas se poden facer de outro xeito? Bueno, vostede antes puña o exemplo de Holán, que para nós non é ningunha esperanza blanca, pero polo menos ten a vontade, e así o manifestou en campaña, e o acaba de confirmar, de operar sobre o sistema impositivo, elevando a presión fiscal sobre as grandes fortunas. Pero, insisto, primeiro, é imprescindible usar as competencias que ten a comunidade autónoma para marcar unha senda radicalmente distinta. E segundo, un goberno autonómico non pode asistir de espectador o que se decide noutros ámbitos e logo limitarse a aplicalo inda que sexa claramente perxudicial para a súa sociedade, para as súas xentes, para os cidadáns os que ten que servir ese goberno. Hai que ter a determinación de enfrentarse, se é necesario, as políticas que se ditan en outros ámbitos na medida en que son claramente perxudiciais para o país. Mire vostede, hoxe pola mañá
convalidouse no Congreso dos Diputados un decreto que establece unha quita do 70% sobre o valor inicial das participacións preferentes que suscribiron todas esas persoas que foron eses pequenos aforradores que foron estafados nese engaño masivo. Ese decreto é consecuencia dun memorando suscrito polo Estado español que ten como finalidade básica asegurar que a banca española pague en prazo a débeda que teñen ca banca francesa, ca banca alemana. É admisible que os acreedores, os grandes acreedores da banca española, a banca alemana, a banca francesa, non se lles impoña unha quita cando eles axudaron moito a alimentar a burbulla especulativa inmobiliaria no sur de Europa, en particular no Estado español, que provocou esta crise salvaxe, e en cambio, eso sí, se lle impoña unha quita do 70%. Os miles e miles de galegos e galegas que suscribiron engañados participacións preferentes. A maioría deles xubilados, a maioría deles persoas que comprometeron neses produtos total e absolutamente engañosos todos os seus aforros. Pois frente a eso hai que plantarse, frente a eso hai que decir isto non é admisible e se necesitan gobernos que teñan esa determinación. Domingos, máis. Sí, eu quero facerlle unha pregunta concreta. Quería saber se lle pesa ao BNG a marca PSOE, e explícome. Digo que logo da experiencia de goberno do bipartito, na que vostede creo recordar que era coordinador da executiva do BNG, sin participar, digamos, daquel goberno, pero sí dende fora, dende a organización, vimos que o BNG cunha certa relación fonda co Partido Socialista, participando na tramitación de orzamentos do Estado, unha experiencia, digamos, esa alianza que se acabou xusto cando se acabou tamén o bipartito, non? Bueno, hai certas voces, non, que din que o mellor alternativa de goberno ao Partido Popular de Alberto Núñez Feijóo, pois quizás carece desa visión conxunta, non, de como sería un futuro goberno, desas imaxes compartidas entre o BNG e o PSOE. Non se deron, non hubo apenas grandes xuntanzas entre o portavoz nacional do BNG e o secretario xeral do Partido Socialista, non vimos un movimento conxunto, concertado por ambos os dous lados. Pode ser que haxe algo deso, de que lle pese, de que non queira o BNG mostrarse con esa... O que hai unha realidade obxectiva, é que o BNG ten un proxecto político distinto do Partido Socialista. Por poñer un exemplo, vostede falaba de que o BNG en algúns momentos apoiou o goberno Zapatero. Bueno, apoiamos o goberno Zapatero na súa primeira legislatura cando introduciu unha serie de reformas que significaban obxectivamente avanzar en dereitos cívicos e en dereitos sociais. Pero pasamos a realizar unha política de oposición moi contundente cando deu un xiro nas súas políticas sociais e económicas e iniciou unha senda de recortes que logo continuou o goberno Rajoy, inda que dunha maneira moito máis agresiva. Por lo tanto, é unha demostración que temos visións distintas. E o BNG vai concurrir a estas eleccións ca vontade de, por sí, ser unha alternativa ao Partido Popular. Será a sociedade galega quen decida se opta por que o BNG ou outra das forzas que se reclame como alternativa teña os apoios suficientes para gobernar en solitario ou opta por un parlamento plural que demande o diálogo entre máis dunha forza política para asegurar a gobernabilidade do país. Será a sociedade galega quen decida eso, pero en calquer caso o BNG o que ten perfectamente claro, en primeiro lugar, é o que antes dixen, que calquer cambio de goberno se ten que sustentar nun programa claro, que marque un cambio de rumbo inequívoco. E dado que vostede fixo alusión á anterior experiencia do bipartito en Galiza, pois ese cambio de goberno tamén ten que sustentarse en aprender dos erros do bipartito. É evidente que durante ese período se cometeron erros. Erros que foron sancionados pola sociedade que non refrendou esa fórmula de goberno. Por lo tanto, hai que aprender deses erros e hai que evitar que se reiteren no futuro. Decía que erros, de que erros aprenderon, que erros non están dispostos a cometer. Sendo xustos, creo que obxectivamente o balance de xestión dese bipartito foi incomparablemente mellor que o balance de xestión do goberno Feijóo, porque Feijóo vai pasar a historia como campeón das promesas incumplidas, como un presidente que foi incapaz de cumplir ningunha das súas promesas e que
deixa un país nunha situación gravísima, obxectivamente moito peor que cando el chegou á presidencia do goberno. Pero ainda así, eu creo que o bipartito pois fallou na súa forma de relación ca sociedade, fallou nos xestos. Eu creo que Galiza necesita un goberno cercano, un goberno implicado ca sociedade e un goberno que se ten que sustentar nun programa claro e que vincule a todo o goberno. Domingo, máis? Sí, vamos a ver, falase moito da necesidade de cambiar o modelo político, as políticas que está practicando o Partido Popular, de remover o goberno que hai agora mesmo en San Caetano, pero que pasará se non se consigue ese objetivo? Que sería de Francisco Jorquera? Cal é o seu futuro? Vamos a ver, que seguirei traballando e implicado a tope na defensa do proxecto político do BNG. Permítame que aclare por que sorría, non? Eu enterei a militar no nacionalismo galego cando tiña 17 anos, entrei a militar cando as organizacións que empecé a militar ainda eran ilegais, ainda non se fundara o Bloque Nacionalista Galego, entrei a militar en organizacións que logo participaron da creación do Bloque Nacionalista Galego. Eu estou en política por compromiso cas clases populares deste país, por compromiso con Galiza. E as eleccións do 21 de outubro son un episodio importante na historia política recente deste país, pero eu seguirei traballando pola defensa dos intereses de Galiza e pola defensa dos intereses das clases populares frente a estes momento que vivimos onde os poderes económicos están dictando as políticas que lles interesan a costa de sacrificar os intereses da maioría. Seguirei traballando no lugar que me corresponda. E se me corresponde seguir traballando na oposición, seguirei traballando na oposición con todo o compromiso e creo que toda a convicción que me caracteriza. Falemos un pouco de Feijóo está estruturando parte do seu discurso electoral no feito de que Galicia estaría, xa sei que vostede niega la maior, pero que Galicia estaría en mellores condicións macroeconómicas que o resto do Estado e que afrontou a crise con maior solvencia, digamos. Este é o discurso que está tratando de construir Alberto Núñez Feijóo. Eu lle pergunto o seguinte, dende a súa estancia no Congreso, que lle permite ter unha visión dende Madrid o que proxecta a Galicia desde aquí, compran ese discurso de Feijóo? Sí, vamos a ver, eu creo que hai que distinguir dúas cousas, non? O señor Feijóo pode decir eso, pero os datos son elocuentes. Antes de que el chegase á presidencia da Xunta, a economía galega estaba medrando anualmente 1,5 punto por riba da economía española, co cal se estaba correxindo a diferencia entre a economía española e a economía galega. Agora decrece máis que a economía no conxunto do Estado. Cando chegou el a presidente da Xunta de Galiza, a tasa de paro estaba situada no 12%, agora está por riba do 20%, está medrando por riba da media estatal nun país que ainda por riba sufre a sangría de migración juvenil acelerada de maneira brutal nos últimos tempos. Máis de 60.000 galegos e galegas desde que este señor é presidente da Xunta tiveron que sair de Galiza para buscar traballo fora e, como todos sabemos, non computan no paro. Ese é o balance obxectivo, ese é o balance real. En Madrid, eu constato, o que constato nalgúns ámbitos é que efectivamente non existe esa visión. Hasta pensan que un bo xestor. Eu a que o atribúo? Pois atribúo a que o señor Feijóo nestes 3 anos e medio preocupouse máis de cultivar a súa imaxe persoal, preocupouse máis en particular de cultivar a súa imaxe persoal en Madrid, porque creo que a súa mirada está posta en Madrid, a súa ambición política está posta en Madrid. Para el Galiza é simplemente unha estación de paso, porque realmente non cree no país. E ese traballo de cultivo da súa imaxe personal, pois creo que efectivamente tivo efecto nalgúns círculos, nalgúns ámbitos, pero o balance obxectivo da súa xestión é o que acabo de mencionar. Os diputados estiveron de moda, non os diputados, un en concreto que se chama Collarte, como consecuencia dos emolumentos que percibía e que decía que non lle chegaba, que as pasaba canutas. Supoño que os emolumentos de Francisco Jorquera serán similares, non os sei os do señor Collarte. Vostede as pasa canutas tamén? En absoluto. Vamos a ver, en absoluto. Creo que as manifestacións do señor Collarte foron total e absolutamente desafortunadas. Hoxe mesmo tamén se convalidou no Congreso dos Diputados o decreto sobre o Plan Prepara, donde agora o criterio que se sigue é que
se un membro da unidade, se a membro da unidade familiar tocan máis de 480 euros, entón non tes acceso a esa última prestación para as persoas que se perderon as prestacións de desemprego. Cando hai xente que ten que subsistir con 400 euros, pois evidentemente non me extraña que as palabras de Collarte resultaran ofensivas para moita xente. Dito isto, tamén creo que é de xusticia decir que moitas veces se falan cousas sobre os supostos privilexios dos diputados que non son reais. Vimos especialmente indignado con esa proposta de Esperanza Aguirre de suprimir diputados, de que os diputados non cobraran. O sea, tivo unha reacción especialmente enfadado estaba. Indignado non por defender intereses particulares, porque, como comprenderán, non me considero membro de ninguna clase, de ninguna casta política. Eu son un cidadán que considera que hai que actuar en política, porque desde o ámbito da política, donde se pode determinar a orientación dos asuntos públicos, dos asuntos de todos, para atender as necesidades da sociedade, pero considero-me un cidadán que agora ten responsabilidades políticas. A mí no que me indigna é o que se oculta detrás disso, non? Porque quen fai esa proposta é a señora Cospedal, coa que coincidín no Senado. Nunca a escoitei falar no Senado. Nunca escoitei que presentara unha iniciativa no Senado. E resulta que esa señora cobraba 3 salarios, como senadora, como diputada autonómica e como secretaria de organización do Partido Popular naquela época. Co cal, a mí me gusta ser sempre respetuoso, pero hai que ter jeta. E en segundo lugar, claro, que se oculta detrás desa proposta? Pretender un parlamento para ricos, porque un principio básico, elemental da democracia, é que un fontaneiro, un abogado, unha mestra, un enfermeiro, unha médica, poida ser representante dos cidadáns, representante dos povos, do povo, e para exercer ese labor representativo é necesario, se ten a dedicación exclusiva a esa función política, que teña un salario digno, acorde cas responsabilidades que ostenta, tamén austero, adecuado a este contexto de crise, porque se un diputado non ten asegurada esa remuneración, ao final nada máis que poden ser diputados os grandes rentistas, se me permite a caricatura. Por lo tanto, baixo unha falsa medida de austeridade, o que se oculta é unha medida total e absolutamente antidemocrática, pretender crear un parlamento para ricos. E iso é o que está facendo o Partido Popular sistemáticamente, vendernos no eido da política como medidas austeras, medidas que realmente o que pretenden é socavar a democracia. E a miña indignación, a hora de responder eso, veu por iso, non porque a min en particular pretendan deixarme de salario, que de verdade non é precisamente o que máis me preocupa nestes momentos. Bueno, non sei se Domingos ten alguna cousa máis, estamos rematando xa. Sí, eu xa que sacou o tema de diputados, a lo menos sentiría un pouquiño de alivio ao ver que se adiantaban as eleccións e se cortaba esa proposta para recrutar 14 diputados no Parlamento galego. É outra proposta trampa do señor Feijóo. O BNG propuxo que se reduciran as percepcións, os salarios dos diputados, pola mesma cantidade que él decía que se iba a forrar con esa reducción. Que ademais iniciouse a campaña e o señor que é campeón do aforro está permitindo que siga habendo publicidade institucional da Xunta, publicidade institucional da Diputación Provincial como hai hoxe, pese a que non é legal, pese a que a publicidade institucional ten que acabar en período electoral unha vez convocadas as eleccións, e está gastando diñeiro de todos os galegos en publicidade. Pero insisto, é unha proposta trampa, porque realmente o que pretende, reducindo o Parlamento, é incrementar a desproporción que xa provoca esta lei electoral entre a porcentaxe de respaldo que acadan os distintos partidos na sociedade, nas urnas e o seu reflexo no Parlamento. Por lo tanto, é unha proposta que o que pretende é facilitar que o Partido Popular reteña maiorías absolutas, inda que eso non teña correspondencia co que vota maioritariamente os galegos. Por lo tanto, lóxicamente, o BNG se opón radicalmente a esa proposta. Bueno, decíamos antes de empezar esta entrevista, comentábamos unha anécdota do día que hoxe colouse entre os trending topic de todo o Estado español, un proposto dende aquí, dende Galicia, titulado, comentábamoslo antes na primeira parte do programa, Férveme o sangue. Que lle fai ferver o sangue a Francisco Jorquera? Bueno, pois no aspecto positivo, férveme o sangue defendendo uns ideais, defendendo uns valores, férveme o sangue
pois tamén ante determinados estímulos que todos temos como seres humanos que somos, e no aspecto negativo, fermemos sangue o ver o que conducen moitas das políticas que se están impoñendo e cal é a razón real que justifica esas políticas, que non é outra que utilizar a crise como un pretexto para impoñer o modelo que lle interesa a dereita económica, que lle interesa o gran poder financiero, pero que non lle interesa a maioría da sociedade. Férmeme o sangue, pois o que está pasando, o enorme retroceso en democracia e en dereitos sociais que estamos vivindo. Francisco Jorquera, moitísimas grazas, moita sorte nesas eleccións do 21 de outubro. Volveremos a vernos, seguro. Moitísimas Graciñas. gracias. Gracias, Domingos. Nos continuamos. Uns minutillos de publicidade e a volta falamos enseguida. Por certo, non sei se escoitou esa proposta da Xunta de, vamos, ese acordo de hoxe do Consello da Xunta de destinar 11 millóns de euros á multinacional Citroën, a súa fábrica de Vigo, para que o partner e a Berlingo eléctricas leven o nome de Galicia. Non sei se era coñecedor desa proposta e que te parece. Sinceramente non. Cheguei hoxe pola tarde do Congreso dos Diputados e descoñecía esa proposta. Eu creo que está moi ben publicitar o país, pero creo que usar recursos públicos pois para que unha empresa privada ponga unha determinada marca un vehículo, pois non é a mellor maneira de facer uso dos recursos de todos nunha situación como a que estamos vivindo. Bueno, falaremos desta decisión que se tomaba o Consello da Xunta e de outras cousas que forman parte da actualidade. Gracias de novo. Publicidade, volvemos enseguida.